Día, benvidos os que estades aquí presencialmente e os que nos están vendo a través das redes sociais. Temos outra conversa no lar, debemos de levar xa 15 ou 16 con persoas destacadas, cada unha no seu ámbito aquí en Betanzos. E hoxe temos unha persona moi popular, que prácticamente non precisa ninguna presentación. Primeiro porque é un indígena, un nativo de Betanzos, con orixes tamén no norte, porque tamén teño que barrer un pouco para a casa e apropiarlo un pouco, porque os que somos do norte tamén temos o noso pequeniño orgullo, non? Os logos de Betanzos Vila, digo. E, bueno, creo que tarde ou cedo tiña que tocar. Teríanos gustado telo antes, cando ainda era entrenador do Depor, pero nós a admiración, o respeto e o cariño da igual onde este e a onde vaya, non? Creo que é de xustiza decir que, bueno, en Betanzos o normal é que esteñamos orgullosos da xente de Betanzos que destaca, seña por unhas cousas ou por outras, e creo que xa non é só polo orgullo e polo egoísmo de apropiarnos xente que é de Betanzos. Eu creo que ten méritos sobrados para que teña admiración non só dos betanceiros. Creo que se viu tamén no ámbito de todos os seguidores do Deportivo da Coruña nos últimos tempos. Eu creo que xenerou moito cariño e era como si a xente o sentira como algo propio, primeiro por ser da casa, non? Que iso creo que sempre axuda e sempre tira, non? E segundo porque leva feito un inmenso traballo, despois falaremos deso, nos equipos polos que pasou. Cheo de éxitos, tamén no Deportivo B, cheo de éxitos tamén nos xuvenís, e despois en outros equipos que pasou, por certo, no Vilalbés, que además eu son de Vilalba tamén originario, e tamén agarro e tamén me apropio un trociño deso, non? Eu conocín a Óscar cando andaba nos autobuses e traía a cativa da escola e o iba a buscar e comentábamos a veces así alguna cousa rápida de como lle iba ali o Vilalbés, se ganaran, contra quen xogaban, bueno, o típico destas cousas, non? E nada, xa digo, reitero que para o lar de Unta é unha honra, isto vai a quedar grabado e creo que, como con outros persoeiros, é do que se trata estas conversas tamén, de que quede aí un testemunho da xente que aporta tantas cousas a Betanzos. E bueno, só non me queda decirlle bo día, Óscar. Bo día. Hoxe temos a Toti tamén, que digamos que é o especialista futboleiro daqui do lar, por lo menos eso se lle atribuye, outra cousa que estiñades de acordo ou non. Pero bueno, lle atribuimos, non? Tampouco é que andemos sobrados de especialistas, as cousas como son. Entón, nada, bueno, Todos a hablar. Isto, como todas o resto de conversas, son conversas informais, tampouco pretendemos sacar daqui ninguna entrevista, ni ninguna cousa super especializada, pero sí aproximar a xente un pouco ao común, non? Dos veciños de Betanzos, a chegar dunha maneira próxima e informal, digamos, non? Aí atrás, Óscar deu o pregón das festas en Betanzos, e eu creo que foi un pregón maravilloso, moi conectado tamén coas súas propias vivencias desde que era un cativo e moi descriptivo, non, do que era o mundo desde que ele foi medrando hasta agora, non? Eu escoitei-no atentamente e a verdad, creo que yo dixen a ele un día pola rúa que foi un pregón moi ben elaborado e moi ben feito, non? Polo tanto, xa deixando xa as roubanzas, non, que estamos facendo, pois vamos a entrar en fariña, así que, bueno, di algo. Bueno, en primeiro lugar, agradecer esta presentación, creo que non sei se excesiva para o que podo en maior ou mellor medida representar aquí na vila. Estou, sempre digo, tremendamente orgulloso de ser de onde son, de vir de onde veño, lóxicamente tamén de ir conseguindo certos éxitos a maior ou menor escala dentro do meu ámbito, que é o fútbol, e conectalo sempre co que son eu, co que fun sempre, non? Que son un rapaz de Betanzos, do norte, que é un apasionado do fútbol e un apasionado da miña vila, do meu povo, porque creo que un vive aquí cando é rapaz, eso queda para sempre, e sempre queda marcado na folla de ruta que un se presenta ante a vida, e a partir de aí non só recordar o que a infancia, a xuventude ou as vivencias, non só recordarlas, senón telas sempre presentes, porque somos o que vamos vivindo, normando, dende que existimos, non? Todo
estos 52 anos que me contemplan, pois os pasei aquí, e incluso ano pasado, cando nese momento no que, como decías antes, pois a repercusión do meu traballo pois era maior, en Betanzos sentíame sempre exactamente igual, non? A xente me coñece, me coñece, e me trata como da mesma maneira que hai 10, 20, 30 anos. Eso para min é reconfortante, porque creo que somos o que somos cada un, e non o que no momento no que estamos na nosa trayectoria profesional, non? Eu creo que a min, de alguna maneira, non sei se a xente que está aquí, despois vamos a abrir o micro para que tamén fagades preguntas ou digades se vos dé a gana, pero eu sinto unha especie como de paralelismo, mantendo as distancias, lóxicamente, o sentimento que un sentía, incluso xente que non era moi futboleira, cando o período do Superdepo de Arsenio como entrenador, que ainda agora está Bebeto por aí e fala de que era como un pai e todo eso, pero creo que era a humildade, non? Entón, ti como ves? Que ao mellor esa humildade ven por ser dunha vila pequena, por seguir conectado ao día a día, ou ao mellor xa un ven con ela de fábrica? Bueno, creo que ou as dúas cousas. Eu creo que a humildade, a honestidade, ese tipo de valores nacen da casa, non? Nacen da casa de cada un. Bueno, pois nacín nunha familia de xente moi traballadora. Meus pais sempre me ensinaron que as cousas se conseguían a través do traballo, a través da humildade. Bueno, pois é algo que te vai marcando, que non algo que vayas adquirindo despois por ser dun lugar ou outro. Creo que máis esas enseñanzas é algo que eu sempre lle agradezco a meus pais, parten da casa, e a partir de aí, pois evidentemente, pois a xente que un se rodea cada día, e que, bueno, é como vas vedando, como vas vendo o facer, o sentir da xente que tens alrededor. Creo que iso é o máis importante. Eu creo que nesta vida a humildade creo que é un valor moi importante, porque bueno, creo que nadie máis que nadie, en ninguna circunstancia, creo firmemente nesa igualdade da xente. Pois cada un terá un contexto social, un contexto vital diferente, pero creo que todo parte de que todos somos iguais, e así o sinto realmente. Cando a veces vexo un trato diferencial cara a min en positivo por algo, bueno, pois non é a primeira vez que digo a meus fillos, non? Que quero, bueno, isto é así, pero as cousas non saquemos un aprendizaxe desto, porque creo que todos merecemos o mismo trato. Creo firmemente nesa igualdade. Mira, aquí, imagínate, ahora vaite atrás, cando eras un cativo e andabas voltando por aí dando patadas a un balón aí por as rúas e todo eso, e se tens que analizar daqui para atrás e ves, bueno, toda a trayectoria, tanto xogando como despois entrenando a equipos máis modestos, ti pensabas que ibas a acabar realmente onde acabache? Porque digo que con isto non quero decir que remataras, porque ainda che queda moita trayectoria por diante, non? Pero para calquer persoa daqui, da comarca, chegar a entrenar o Dépor, eu creo que é cumprir un soño de alguna maneira, non? Ti como ves? Sí, bueno, podíamos preguntarle a algúns dos que están aquí nesta sala como me vían aí aproximadamente 40 anos, non? Con 8 ou 10 anos. Bueno, pois con 8 ou 10 anos, o mellor si soñabas con ser futbolista profesional, con ser o que víamos, o que nos transmitía, pois todos esas, bueno, pois esa xente que admirábamos, os xogadores que admirábamos. Bueno, creo que non eu, pero si moitos dos rapaces que nos gusta o fútbol, cando temos esos 8 ou 10 anos pensas en ser profesional, non? Cando estás despois xa na realidade, cando xa ves, pois creo que eu sempre digo que os obxectivos que un vai conseguindo vai moi pouco a pouco, casi sin darse conta, non? Eu recordo perfectamente, bueno, tamén teño que dicir, aproveitando que está Luis aquí, non? Creo que Luis é a persona que a min me inyectou ese
dicir esa loucura polo fútbol, non? Esa tolemia polo fútbol, porque bueno, pois foi o meu primeiro adestrador e foi quen me meteu digamos, no corpo esa inquietude polo fútbol, non? A nivel de que me gustase, non? A nivel de querer adestrar, de querer ser adestrar como futbolista, non? Como eu sempre, bueno, se algo creo que me caracteriza era que entendía máis ou menos o xogo, non? E que rapidamente quería aprender e quería pois adestrar máis e quería, pero as miñas condicións pois me diron para o que me diron, non? Que era para xogar en terceira división, pero teño que decir que cando un está na base do Betanzos hai pois posiblemente, bueno, para máis, ahora hai 200 e pico rapaces, pero cando eu era un cativo mucho mellor habería pois 50 ou 60 rapaces na base, e todos queremos xogar e temos ese anhelo de xogar no primeiro equipo. Por iso ese chegar ao primeiro equipo xa era un pequeno éxito, non? Eu xoguei con xente moi boa, no fútbol sala con Luís, no Betanzos nas categorías inferiores, bueno, pois depois chegaban, o irmán de Fran, Pablo, chegou antes, que era máis maior que min, era unha referencia para nós, chegou ao primeiro equipo por motivos laborais, por motivos, non tivo esa continuidade, co cual chegar aí xa era un verdadeiro éxito. Eu recordo o día que lutei co primeiro equipo de Betanzos en Sada, era o tipo máis feliz do mundo, non? Bueno, disto, pero ese era o principio. Sí, eu entendo así, eu entendo que ese era o principio, pero era un momento no que os rapaces que estaban por detrás miña decían, hostia, Óscar debutou no primeiro equipo, non? Bueno, pois eso xa era un éxito, non? A partir de aí, cheguei a ser capitán con 23-24 anos, capitán do meu equipo, do equipo da miña vida. Bueno, pois eso tamén era para min un soño feito realidade, e representar para min o meu equipo xa non era só representar o meu equipo, era representar os meus amigos, non? Os meus amigos empezaron a xogar comigo con 12, 13, 14 anos e non todos xogaban. Pois é representar toda esa xente, todos os amigos que, bueno, pois vían en min pois un amigo que al final xoga e capitán. Bueno, pois vas conseguindo pouco a pouco bueno, pois un pouco o que te vas propoñendo, non? Viví unha época no Betanzos, creo que non sei se é a mellor da súa historia, pero das mellores, con 2 fases de ascenso a segunda B, sendo capitán nas dúas, co cual pois máis orgullo todavía, non? É dicir, e depois adestrar sempre me gustou, non? Creo que xa con 13, 14 anos adestraba os rapaces do norte, facía un equipo pois entre os rapaces da Liga do Norte que eran 3, 4 anos máis novos que min, para adestralos, para bueno, sempre tuve esa inquietude. Moi pronto, con 14, 15 anos, empecé a adestrar na base do Betanzos. Bueno, pois aí simplemente era porque me gustaba e porque había esa necesidade, realmente había esa necesidade de calquera que quixera adestrar, pois adestraba na base do equipo. Bueno, pois a partir de aí vas conseguindo, saco o título de adestrador, e cando teño os 3 títulos de adestrador, pois o meu objetivo é entrar ao Betanzos, non? E penso, canta xente adestrou o Betanzos no primeiro equipo, que haya pasado por todas as categorías, que haya sido xogador, pues creo que non había prácticamente nadie, moi poucos, non? Daquela, hostia, pois é un orgullo para min, non? Bueno, pois despois conseguín un ascenso co Betanzos, e pensaba, pois ascendín co Betanzos como xogador de preferente a terceira, e agora ascendo como entrenador de preferente a terceira. Bueno, pois vas conseguindo cousas que hostia, pois non hai tanta xente que o faga. É un motivo de orgullo todo o que vas conseguindo. Teño que salir do Betanzos, salgo do Betanzos e me chama o Vilanés, como decías, pois un equipo que tiña nese momento pois estaba sentado na terceira división, me chama a min sin ter ningún contacto, simplemente polas referencias do que fixera no Betanzos. Conseguimos facer 4 anos moi bons, meternos noutro playoff de ascenso a segunda vez xa como adestrador. Bueno, xa vas dando un pasiño máis, non? E consigo, bueno, pois que me chamen do Depor, non? Do Depor me chaman para un proxecto de canteira, primeiro nun segundo filial e despois no juvenil. Bueno, o resto é máis coñecido, non? Pero quero dicir, pero eses primeiros pasos, para min era tremendamente satisfactorios como un rapaz que salía pois do Carregal, que entrenaba no Carregal, nunca estuve na base noutro equipo, sempre estuve no Betanzos. Bueno, pois vas conseguindo pouco a pouco soños, porque
Claro, se me preguntan cando empecé a adestrar si tiña pensado adestrar o Deportivo, pois primeiro digo, hombre, xa non tes 8 ou 10 anos, xa con 30 e pico xa pensas que, bueno, pois que as cousas son máis complicadas. Pero, bueno, pouco a pouco, cando depois chegas ao Depor, pois che confían o filial, xa no Fabril, pois xa pensas, pues, si había menos xente que entrara vetado, pues os que entrara vetado, alguén de aquí, de Betanzos que fora ao Fabril, que, claro, bueno, pois menos, non? Bueno, vais conseguindo pouco a pouco, e depois, bueno, pois, o que sí teño claro, creo que digo sempre, ainda que os pasos sean máis visibles, ainda que a trascendencia de todo o que un fai pois sea maior, o fútbol ten unha cousa que a sensación dunha victoria é a mesma cando entrenas ao juvenil do Betanzos que cando entrenas ao Deportivo. O sea, a sensación de acabar o partido, de ver que o traballo que faz pois con maior ou menor dedicación, máis ou menos profesional en canto ao que pois o teu traballo, non? Como decías ti, eu sempre durante 23 anos me dediquei ao traballo na empresa familiar de autobuses, pois conducindo, xestionando, me ocupaba todo o día, non tiña tempo para pegar a satisfacción dunha victoria o domingo co Racing Milanés, co Betanzos, sabendo que o día seguinte tiña que ir traballar, era exactamente igual que a trascendencia dun, o sea, que o sentir dunha victoria no fútbol profesional. É a mesma, porque é o conseguir, o sea, a consecución dun objetivo polo que un traballa, polo que un lle dedica horas, polo que un lle dedica desvelos seguramente, e claro, pois todo eso leva detrás pois un traballo, é exactamente a mesma, non? Pero bueno, creo que me expandín moito, soñaba con eso, soñaba con ser xogador, non fun capaz, porque realmente o bonito é ser xogador, e depois paso a paso vas conseguindo pequenos soños que che fan chegar, bueno, normalmente os que somos profanos do mundo do fútbol, no sentido de que somos seguidores, pero da pé, non? Lemos moitas veces e vemos por aí declaracións que cando dicen, non, que a tal entrenador X, famoso, eu que sei, Guardiola ou outros por aí, dice, claro, xa se lles vía no campo cando eran xogadores que tiñan madeira de entrenador. Eu, Luís, está sentindo aí, supoño que ti xa lo vías, vías, non? Desde o primeiro día, xa contou eu que con 13, 14 anos adestraba un equipo do norte. Bueno, o sea que xa tiña, desde moi novo xa tiña pasión por xogar e entrenar simultaneamente. E no norte que xogabades, ali no Sapeiro, alá arriba, ou abaixo? Sí, o que pasa que era o equipo que fixe no norte, adestrábamos en calquer sitio, no Muelle, no Secadero, era para xogar a fútbol sala, o torneo que había en Betanzos, íbamos ao Sapeiro, por suposto, pero creo que eso que dis de que xa tiña no campo, xa se me vía, sí, porque igual era por falta de condicións futbolísticas. É dicir, eu sempre cando o xogador profesional, agora no Deportivo me preguntaba, mister, que tú jugaste ao fútbol? Claro, sí, eu, bueno, xoguei, pero non tiña moitas condicións, non? Claro. Bueno, cuidado, os pequeniños ahora, mi madre me quería. Si preguntas a Luís ou a que, digo, no, sí, tiñas condicións, pois, cando xogaba aquí en Betanzos, Jorge que xogou comigo, bueno, todo menos, pero decía, hostia, pois sí, Jorge xa sabía que xogaba bastante, posiblemente de neno xogaba ben, non? Se non chega a xogar en televisión, se non xoga ben de neno, pero depois cando chegas a esas categorías, eu non era un xogador especialmente físico, tampouco tiña unha técnica moi depurada como para ser un xogador de calidad, daquela tiña que suplir entendendo o xogo e sabendo o que facer en cada momento, porque creo que o fútbol, outro día falaba con un amigo e decía que o fútbol hai, para o xogador hai 3 fases, non? Que unha é a percepción do que pasa, outra a toma de decisión e despois a ejecución, non? Todos nos fijamos en principio na ejecución. A ejecución é que unha calidad, como lle pega o balón, como para, como tal, e realmente depois no fútbol a gran importancia que ten a percepción e sobre todo a toma de decisións pois é fundamental, non? A diferencia duns equipos a outros, bueno, a parte da diferencia económica, que é evidente, non? Que eso marca moito. Hai moito parecido realmente entre moitos entrenadores e a diferencia que na marca é a calidad da plantilla realmente, ou hai, digamos que, diferentes maneiras de entender o tema de entrenar, realmente distantes ou diferentes?
sí, evidentemente hai diferentes maneiras de entender a maneira de entrenar o futbolista, non? De feito, hai diferentes corrientes, diferentes, cando chega un adestrador, pois, o mellor sudamericano aquí, pois, teñen unha maneira de entender o xogo distinta, unha maneira de adestrar, incluso de facer simple exercicios de crecemento, a veces son diferentes, quero decir que bueno, según os lugares, creo que os contextos do fútbol son diferentes, incluso os estilos de xogo, non? Sempre se falou de que o estilo de xogo dos equipos do norte era máis aguerrido, un pouco máis de xogo directo, provocado seguramente porque os campos, pois antes no norte, nos equipos do norte, pois estaban máis blandos ou máis con máis barro, con máis tal, aquela, bueno, pois o fútbol sempre se pensou e sempre pensar sempre era algo evidente que era algo diferente. Hoxe en día, polos campos que hai sobre todo no fútbol profesional, pois menos, non? Pero sí é certo que hai diferentes maneiras de entender o xogo e hai adestradores mellores e peores, pero non van correlacionados. É dicir, unha maneira de entender o adestramento non fai que o adestrador sea mellor ou peor. Creo que hai adestradores de todas as corrientes que son bons e adestradores de todas as corrientes que son, non direi non vos, pero sí que teñen outra... E ora, a seguinte pregunta é, ti en que corriente ou máis ou menos que te identificarías mellor? Bueno, eu creo que sempre o que trato cando coño un equipo, sobre todo agora, non? Cando unha cousa, cando estás na formación pura e dura, e cando adestrabas ou adestrei pois na base, e outra hora cando bueno, a labor do adestrador é moi amplia, non? Porque ademais de adestrar un adestrador ahora mismo é un sector no fútbol profesional, é un xestor de moitas cosas, é un xestor de grupo, pero antes de ser un xestor de grupo, un xestor de recursos, non? Tanto de recursos humanos, con corpos técnicos ou staff de 12, 14 personas ou incluso máis, con analistas, con preparadores físicos, con redactadores, con segundo adestrador, con bueno, moita xente, psicólogo, nutricionista, é dicir, con moita xente hai que xestionar todos eses recursos humanos, hai que xestionar todos os recursos que ten o club para adestrar, campos de adestramento, material, poner todo eso, digamos, ordenar todo eso para que a xente que traballe o faga a gusto, e depois xestionar tamén o grupo, e aparte deso adestrar, non? Aparte deso, pois, é daquela, eu creo que no fútbol profesional o primeiro que fago cando chego os equipos é observar o que hai e tratar de sacar o máximo rendimento de cada futbolista. Pois hai futbolistas que necesitan cada partido ter espacios de xogo de 30-40 metros, e outros futbolistas que con 10 metros son suficientes para xerarse. Daquela hai que xerar os contextos digamos determinados para que os futbolistas se manifesten. A partir de aí, creo que todos os xogadores, todos os adestradores nos gusta levar a iniciativa do xogo con balón, levar a iniciativa do xogo sin balón tamén. Bueno, digamos que ocurra no campo o que nos queremos, e todo o que ocurra cerca da portería do rival sempre mellor que cerca da tua propia portería, lóxicamente, non? Pero si eu non me considero un defensor a ultranza nin unha cousa nin da outra, porque creo que decía o adestrador que un dos adestradores que ascendeu de segunda a primeira, que ahora está facendo unha moi boa temporada en primeira, que é Eder Sarabia, nunha entrevista que lle escoitei, decía que o modelo non pode ser limitante do rendimento do equipo, non? Que eu crear un modelo non pode limitar o meu equipo. Daquela, bueno, pois podemos buscar exemplos, non os vou poñer porque non son quen para buscar exemplos a nivel profesional de erros, pero que eu queira que un equipo se comporte dunha maneira determinada, se eso reiteradamente lle fai perder partidos, igual é que o meu modelo que eu teño na cabeza non é funciona. Claro, non funciona para este ou outro equipo, non? Daquela, bueno, pues creo que hai que adaptarse un pouco aos futbolistas que temos e sacarlle o máximo rendimento, non? Moi ben. Pois, bueno, aclarache moito sin nombrar a nadie, pero bueno, está ben. Mira, por outro lado, non sei se Toti quer decir algo, que está aí calado. Eu creo que A ver, porque o que fundamental do fútbol para min é o compromiso colectivo, sacar rendimiento a un compromiso colectivo dun grupo de persoas. Despois hai esquemas, hai
moitas cousas, as formas de xogar, hai quen di que o 4-4-2, que o 4-3-3, que todo iso é unha mera suposición, porque non é o mismo un 4-4-2 xogando no área contraria que un 4-4-2 xogando na área propia. Entonces, eu creo que basicamente eso é o compromiso colectivo para sacar un rendimiento dunha plantilla. Eu creo que sin compromiso colectivo non consigue nada, evidentemente, creo que é fundamental. Creo que hai calquer maneira de xogar, calquera efectiva, que todos teñen que ter en común pois ese compromiso do grupo. Eso, pois, normalmente falaba antes da xestión, non? Traballar un xestor de grupo, e dentro disso está en xerar a situación máis adecuada para que un objetivo colectivo que haxa, o que sea a nivel resultadista ou a nivel de xerar unha identidade ou a nivel de xerar unha maneira de xogar que a xente crea nela, pois creo que é necesario, non? Digamos, é vehicular para que depois todo o que un propón pois se poida plantexar, pero bueno, creo que se poida conseguir, non? Pero vemos no fútbol profesional que hai adestradores cunha maneira de dirixir máis directa, menos, máis consensuada, menos, cunha maneira de xogar pois dándolle máis protagonismo ao balón ou dándolle menos, dándolle máis protagonismo a defender lonxe da portería ou cerca. Todo funciona se tes os xogadores e o contexto adecuado para facelo, non? Evidentemente, pois hai equipos, eu sempre poño un exemplo, non? Hai equipos que tienen unha identidade moi clara. Creo que se pregunta aquí quen vai ser o adestrador do Barcelona dentro de 10 anos, non sabemos, pero sí sabemos como vai xogar o Barcelona, porque aí hai unha filosofía, unha identidade que vai máis alá, dende hai moitos anos que vai máis alá de quen sea a persona que está no banco. Bueno, creo que eso é algo moi importante para os clubs, non? Pero que é difícil de conseguir porque non todos os equipos teñen a posibilidade de traballar desa maneira. Eu aí, por exemplo, eu o pouco que sei e que me fixei, eu vexo que ti, de alguma maneira, contache moito con chavalitos da canteira, ao mellor por o coñecemento que tiñas deles, posiblemente, porque xa os entrenache con anterioridade, non? E hoxe estamos vendo nomes no Depor que destacan, pero que xa pasaron por Óscar, antiguamente, non? Xa cando eran cativos. Sí, pero bueno, tampouco ten por ser un mérito porque pasaron porque eu era de estado filial, non? Xa. Que teñen que pasar. No, eu dentro deso, é certo que hai dúas maneiras de velo, non? O tema da canteira, non? Primeiro, que sea un modelo de club, é dicir, que haxa clubs que cando o adestrador pide un lateral dereito digan temos a nosa canteira e tiras de aí. Bueno, hai exemplos sobre todo de canteiras a nivel, pois os equipos vascos son un exemplo nese aspecto, vascos me refiero o Atleti a Real, bueno, os outros son algo menos, non? O Alavés menos, pero quero dicir, o Atleti a Real, o Sasuna tamén, é un exemplo de que a canteira está aí sempre presente para pois un pouco para abastecer o primeiro equipo, non? Pero hai que ter en conta que se iso non é unha creencia real, cando os adestradores estamos nos primeiros equipos do fútbol profesional, realmente aí tes unha plantilla de 25 futbolistas e elixes os millores, os millores que os millores son da canteira, pois millor evidentemente porque tras esas decisións ou tras esas hai unha digamos, trasladar esa identidade de moitos anos ao primeiro equipo, non? Que iso é algo importante, non? Pero realmente buscamos que o mérito de que un canteirán xogue no primeiro equipo nunca sea do adestrador, sino que sea do propio canteirán que ten o nivel para facelo. Dentro disso hai que ter máis ou menos confianza, hai que darlle máis ou menos tempo, pero iso vai estar sempre máis ligado ao que o club en sí pretenda que o propio adestrador. E ti que ves, por exemplo, que, bueno, o tema dos campos da Begondo e todo iso, realmente o Deportivo está apostando, bueno, unha pregunta que fago desde fora que ti controlas, está apostando realmente por ese, digamos, ese modelo, non? De
sacar rapaces e todo isto? Crees que é unha aposta decidida? Eu creo que é unha aposta dende hai moitos anos me refiro a 10, 12 anos, unha aposta por elevar a calidade dos xogadores que salen da Begonda. A calidade me refiero a que sean futbolistas millóns, non me refiero a calidade propiamente dos futbolistas, senón que a desarrollar o talento dos futbolistas que pasaban por Abegondo, non? De feito, os éxitos a nivel de resultados que houve nestes últimos 5 anos veñen, digamos, por esa aposta, non? Esa aposta, pois agora, se mantén en canto a que os millores xogadores do primeiro equipo son xogadores que parten de ese traballo desde hai 10, 12 anos, non? E daquela, bueno, pues creo que sí que se está a aproveitar ese traballo de canteira que sigue agora, que se empezou aí eses anos, non? Hai 10, 12 anos, para que no 2020, cando eu chego o Depor, o equipo co que eu empezo a traballar, que é o juvenil dos anos 2002-2003, é un equipo con un talento importante, non? E preparados para facer boas campañas a nivel colectivo e sobre todo para desarrollarse a nivel individual, de maneira que deses xogadores pasen, ao mellor 8 ou 10 pasaran polo primeiro equipo, e que non todos se quedaran definitivamente, pero que pasaran 8 ou 10 xogadores polo primeiro equipo, que eso no Deportivo históricamente, posiblemente, si botamos a vista atrás nos últimos 30 anos, hai 8 ou 10 en 20 anos. É certo que non é o mismo para o Deportivo tratar de sacar un canteirán cando está xogando o Champions, como nos principios dos anos 2000, como cando está xogando en segunda división ou en primeira, evidentemente. Claro. Bueno, o fútbol é unha cousa, polo que na rúa, que é un rollo moi pasional, non? Entonces hai miles de entrenadores, vas ao bar e todo o mundo critica a este entrenador, mira como fixo, porque meteu a este, porque meteu a aquel, e todos somos super sabios, non? Do rollo do fútbol, non? Cando mellor non temos nin idea, non? Porque o fútbol cada día está máis tecnificado, por chamar de alguma maneira, cada día xa é máis profesionalizado. Antes falabas, claro, un equipo de élite ou de segunda, de primeira e tal, pois ten aí digamos que un equipo moi complexo, non? Que abarca moitas cousas e que é difícil, non? Complementar todo iso, non é doado. E, bueno, un pouco na rúa, pois, claro, é o fala fácil, non? É crítica fácil. É un entrenador que vai se lle encumbra e perde 2 partidos e se lle afunde, non? Eso funciona así. Despois, claro, sempre estades un pouco a expensas desa crítica. Pero tamén, por aí pola rúa, tamén se fala, non? Ou se cotillea, e eu escoitei cousas agora de que había equipos interesados en contratar. Escoitei cousas, bueno, unha lina, que era a Ponferradina, non sei se nin eso, creo que sí, non? E outra, algo me chegou de non sei que o Racing de Ferrol vai chimpar ese tipo e vai chamar a Óscar. Eu non sei, que hai de certo nesas cousas. Primeiro, vamos por partes. Cando hablas de que claro que na rúa a xente, todo o mundo entende, todo o mundo fala, a veces nós o decimos, os adestradores nos queixamos, non? De que todo o mundo opina. Eu pregunto, eso para o fútbol é bom ou é malo? Home, o que denota, eu creo que é que realmente atrae moitísimo e xunta xente. Eu creo que non podemos ser hipócritas no sentido de que si é certo que hai moita xente que pode criticar o adestrador sin ter os conocimientos necesarios, pero é porque hai moitísima xente que pensa no fútbol, que vive o fútbol, e eso xenera que o fútbol teña tantos cartos para vivir tanta xente do fútbol, pois que seguramente na rúa non se fala, non quero poñer ningún exemplo de ningún deporte, pero hai deportes que teñen unha preparación similar ou maior, que teñen unha dedicación do deportista 24/7, pero que non ten a trascendencia porque polo que sea, pois a xente non está pendiente dos resultados deportivos, e daquela non estar pendiente hai unha hai unha falta de interés nese deporte en sí, e daquela non se traslada iso a que económicamente a xente do fútbol, non só no fútbol profesional, sino incluso no fútbol semiprofesional, podamos vivir desto, non? Hai deportes moi sacrificados, eu coñecín deportistas aquí en Betanzos, campeóns de España, que sabían que non iban a poder dedicarse ao seu deporte, non? Bueno, pois eso no fútbol non pasa. Aquela
é bon que se fale, é bon que a xente que se solo xente que entendera falara, pois realmente non viviríamos isto. Daquela iso é bon, non? Depois, claro, hai a parte de que a crítica ven moitas veces sin estar fundada, pero bueno, por eso evidentemente nós non podemos facer caso deso, non? Eu, cando subo o primeiro equipo do Depor, unha das primeiras cousas que fago, evidentemente, un pouco apartarme das redes sociais, non? Porque eu era consciente, lóxicamente, de que sales dun partido no que non faz un bo papel, no que perdes en Riazor ou fora da casa, e que todo o mundo vai estar falando do partido, pero se eu non o sei, a miña sensación é a mesma que cando salía do García Hermanos ou cando salía de Villalba da Madalena, moi preocupado polo mellor que eu vía do meu equipo, tratando de solucionalo, tratando de analizar para que durante a semana solucionase os problemas que había, pero sin saber todo o rum que hai detrás. Eso é, digamos, a maneira de estar un pouco sanos, non, a nivel mental neso, non? Creo que esa é un pouco, digamos, salir de todo ese ruido que ten o que tanta xente este pendiente do fútbol, non? E do teu equipo, sino de por máis, porque evidentemente creo que é unha forma de vida para moita xente da Coruña, non? En canto ás ofertas, pois o mesmo, non? O mesmo, sempre pode salir algunhas cousas, gracias bueno, pois iba a decir a Dios, pero gracias ao traballo que fixemos, pois creo que hai, bueno, pois houve opcións de volver a traballar, pero, bueno, de momento, pois non fixo ese clic no que eu non é que un aspire a moito nin a pouco, sino que alguén que te convenza para que este é o sitio. De todas maneiras, o tema de pasar polo Depor supoño que tamén sube un pouco o nivel de ofertas, non? Quero dicir que, bueno, é lógico, por outro lado. Eu sempre digo, teño unha frase, non? Que eu digo que os adestradores non somos de categorías, somos de equipos, non? É dicir, eu fui falar con un equipo hai un mes e medio ou por aí, e dicir, nós non somos de categorías, porque se a mí me dan o juvenil do vosso equipo, pues, home, podo mellorar un pouco, pero non vou ascender a División de Honor, seguramente, non? Quero dicir, que nós somos do equipo que nos dan circunstancialmente, ou polo motivo que sea, ou polo traballo que faz, ou polos méritos que vas acumulando, pois pode ser que vayas crecendo no nivel dos equipos aos que adestras, pero eu, bueno, tamén porque veño dese fútbol, non? Hai adestradores en terceira división, hai adestradores en regional preferente, hai adestradores en segunda ref moi preparados, con un nivel altísimo, pois polo que sea, pois están nesas categorías, non? E posiblemente ao mellor non poden adestrar no fútbol profesional, pois porque non se lle dará a oportunidade, non? Daquela, bueno, lóxicamente, entrar ao deportivo, pois aumenta o abanico de posibilidades de adestrar un equipo dun nivel similar, pero repito, creo que os adestradores somos os futbolistas somos que fan vos os adestradores dentro da idea que teña o adestrador, lóxicamente. Ahora pego unha virada ao asunto, porque volvemos ao tema das orixes de Betanzos, non? Que tides Betanceiro. Sempre aquí, cando traemos convidados, sempre, bueno, hablar de unha das cousas que ten é o tema da defensa a nosa maneira, como podemos, o tema do casco histórico. Eu creo que é un valor importante, que ten Betanzos, por non decir dos máis importantes, non? Entre outros. Ti como ves, bueno, a situación do casco histórico, o que foi, pegou un baixón, non? Tanto no que é a vida do casco histórico. Ti como verías, ou como plantearías ti, como outra xente dixo tamén, o que deu en gana, sobre asuntos, recuperar a vida do casco histórico, un pouco, non sei, ti que opinas? Eu creo que o casco histórico é un valor diferencial con respecto a outras vilas, non? Creo que temos un casco histórico non só bonito, sino privilexiado en canto como está situado, como foi durante moitos anos vital na vida de Betanzos. Bueno, é certo que supoño non teño a preparación suficiente nin o coñecemento tampouco para saber nin problemas concretos, nin solucións concretos, moitísimo menos, lógicamente, pero, bueno, evidentemente eu creo que é fundamental para calquer casco histórico que sea un factor diferencial como en Betanzos, pois eso, dotalo de vida, non? Como?
si o supera seguramente estaría aí, feito, e yo diría a María, e diría, mira, hai que facer isto, pero non teño ese coñecemento para sabelo, non? Creo que está claro que creo que sempre nos momentos cando é a feira medieval, cando todo o mundo se xunta no casco histórico, todos vemos e falamos do bonito, do todo o bonito que vemos e que temos, eu supoño que haberá que tratar de conservalo e sobre todo de dotalo de vida, non? Hai moitos anos, eu sei que moitos anos, tantos como que nadie dos que está no Concello estaba, foron a preguntar a Pontevedra, a outros sitios, para saber como se dotaba de vida un casco histórico peatonal, non? Bueno, supoño que esa xente que ten que poñer en valor non son quen, non? Eu escoitei sempre que peatonalizar costas era jodido porque a xente non iba a pasear as costas, non? Pero non teño ni idea, non teño ni idea. No, bueno, nós partimos tamén da base de que Betanzos ten un lugar xeográfico privilexiado. Debemos estar rodeados con ríos, con saída da ría, ben colocado tamén desde o punto de vista das comunicacións, porque estamos moi cerca de 2 aeroportos, de 3 cidades importantes, autovía, autopista, todo isto, non? Entón, que o potencial está aí, posiblemente, o que faltan son outras cousas, non? Pero o potencial é evidente que o ten, e porque é un privilexio ter unha cidade con esas características. Sí, eso teño claro, non? Creo que a situación de Betanzos, máis o seu casco histórico, máis o estar acostado sobre 2 ríos ou rodeado de 2 ríos, máis incluso que ora o centro neurálxico trasladado á plaza da García Irmán está conectado directamente co casco histórico. Bueno, creo que é todo tan bonito que realmente o que estamos vendo que cada vez ven máis xente a visitarnos, non sei se para a vida diaria é mellor ou é peor, non? Pero creo que toda esa beleza da nosa vila, bueno, creo que xenera cando menos que os de fora que irán vir a coñecerse, non? Tú a ti que? Estás moi calado. Nada, escoitando. Creo que la vas bastante ben. Non sei se aquí como técnico de fútbol, pero creo que estás levando bastante ben. Eu me pararía a preguntarlle sobre anécdotas concretas dos seus pasos por equipos como o Bullense, o Aracha, Bueno, a ver, anécdotas sempre hai, non? Na vida, durante tantos anos no fútbol, sempre van quedando anécdotas, vas deixando anécdotas atrás, non? Pero eu sempre me quedo, me gusta quedarme ca xente, non? Para min, como decía antes Antón, que conectarse co povo, conectarse ca túa vila e conectarse ca xente. Daquela, eu vou a Bullas e un día un partido aparece, unos amigos de Betanzos que aparecen ali de sorpresa, bueno, esas cousas, bueno, pois que xente que ten moita importancia para min na miña vida profesional, pois aparezca na grada un día que xogamos, bueno, pois para min é moi importante, decir, bueno, os kilómetros, claro, pero agora falaba depois aquí, non? Estando no Betanzos, que eu no Betanzos, evidentemente vas facendo amigos, teño moitos amigos e moi bons que foron aparecendo pois ao largo da miña vida profesional, non? Pois ao lado deportivo, antes cando xogaba pois no Betanzos, de xente que non era daqui, que vin, pero pois os meus amigos de salir por aí, os meus amigos de sempre son os que eu coñecín aquí cando xogábamos pois no Xockey ou cando xogábamos no Brigantium, e que esa xente este pendiente, que esa xente aparezca un día nun partido, é dicir, cando empecé a adestrar o meu primer equipo senior que adestrei foi o Laracha, resulta que 2 amigos foron a ver a Carballo, porque sempre contan que chupei un balonazo a 2 metros tal, e me dixeron, hostia, era para tirarte, quedache de pé, pois non iba a tirar malí, non? Quero dicir, máis importante, esa xente que me sigue, que está aí un día tras outro,
que está aí e non que este comigo, que eu vexo, vou a un partido a Burgos co Deportivo e me chaman, oye, mira, dúas entradas, bueno, pois ese tipo de para min de xente, despois, agora co Deportivo moito máis, o Deportivo iba a sacar que campo de España, sempre había alguén pois de Betanzos ou aparecían ali cando salían. Para min eso valía máis que bueno, porque a miña vida é isto, a miña vida non é a miña vida é isto. Claro. Bueno. A ver, e algún de vos pode intervir, Veña, Chus, dalle. Bueno, eu e moita xente me considera que, bueno, o fútbol, claro, un deporte que move masas e está moi ben porque atrae os cativos, que os cativos xogan o fútbol, que faga deporte, calquer deporte bon, non? E que o fútbol teña esa capacidade, pois mellor todavía. Pero eu personalmente, seguro que moita xente pensa o mismo, parece un mundo moi indecente. Non me parece normal que, vale, sei que aporta moitos cartos, que esos xogadores famosísimos, non poño en dúbida que seguramente son excelentes xogadores, que ganen unha cantidad de cartos bestial, que moitos da FIFA e todo ese mundo de presidentes e tal, que se ganen cantidad de cartos que non necesitan porque non os van a levar á tumba. Creo que sería moito máis importante pois que ao mellor moitos destes cartos pois que poderan xogar ao fútbol aínda que fora con un balón de trapo, pero que tuveran tempo para eso. Nenos en África, en moitos países daí, en vez de estar ao mellor nunha mina de coltán, que estuveran xogando o fútbol aí nun campo, como xogábamos nós, como xogábamos antes na carretera, o sea, que poderan eles facer exercicio, rirse, pasalo ben e non estar aí. Eu creo que habería cartos para eso, porque a min de verdad que me parece un mundo moi indecente o do fútbol e outros deportes, pero creo que o do fútbol leva esa palma. É o mundo do deporte, por definición, podo calificalo de moitas cousas menos de indecente, por definición, pero o que digo no fútbol, para min, obviando a miña vida profesional, é dicir, antes de ser profesional, para min é o mellor que me dou máis, depois da miña casa, os valores máis importantes da miña vida doumos o fútbol. Sí, lo que se comentaba antes, Alberto Camus, un premio Nobel, decía que todo eso que aprendera da vida que nos enseñara o fútbol. Amistade, traballo en equipo, obxectivos comuns, lealtade, respeto, o sea, todo eso, non no fútbol, nos deportes de equipo, non? Que despois hai moitos cartos para determinados niveles. No cine supoño que tamén, actores que cobran unha barbaridade. Eu si penso nos nenos de África, pois máis que no deporte pensaría en quitarlles a fame, non? Primeiro que coman e despois que fagan deporte, non? Quero decir que eu creo que o fútbol, falo do fútbol porque é o que a mí me compete, pero eu creo que o deporte en xeral, por definición, é unha labor social, todos os cativos que xogan, transmitir valores deportivos, xa non deportes, senón hábitos de vida saudables, pois é fundamental, sobre todo, cando son de equipo, como que eu viví, bueno, pois xa creo que dixen antes, os meus mellores amigos os coñecín xogando fútbol, os meus mellores momentos de éxito, de fracaso, de estar frustrado, de saber tolerar esa frustración cando un rapaz non xoga, que ora, bueno, pois creo que hai unha participa moito pois o adulto, non? É dicir, non, é que o meu fillo non xoga, que o máis importante non é que xogue, é que aprenda a tolerar a frustración de que non xoga, aínda que sea injusto, que el vexa que a vida non é xusta, que pois el fai méritos para xogar, pero eso é importantísimo.
Bueno, por eso digo que para mí o fútbol que eu coñezo menos indecente. Eu supoño que Chus falaba máis do que rodea o fútbol, pero, digamos, a altas instancias, todo un pouco a obscenidade de tanto mogollón de velas, é obsceno. Sí, pero creo Pero quero dicir, eso non quita o valor. No, por suposto, non cabe dúda, e además dixen no principio, non cabe dúda. Claro, eso creo que é un deporte de masas, move moita xente, move moitos cartos, pero repito, supoño, non sei, que non sei este día, supoño que os actores que fan unha película de Hollywood tamén cobran cartos, pero porque ellos pagan, supoño que porque querrán que de aí va a sacar un beneficio, non sei, o que sea, un beneficio económico ou que se vai a ver a película. Claro, que se genera que cobra 40 millones, porque genera 150. En que se genera. Entonces, falando un poquinho de pasta, é dicir, cos orzamentos que teñen os equipos top, digamos, un equipo de clase media pode ser competitivo de algún xeito? Ou hai que tirar a toalla xa e renunciar a intentar estar aí arriba? Vamos, tes o exemplo, Sí, bueno, o fútbol cambiou desde hai algún xeito desde que sea 25 anos, 30 anos o fútbol cambiou moito porque agora, bueno, pues, para que os clubs non entren en dificultades económicas, pues, hai un límite salarial no que non se lles deixa gastar máis do que xeneran, non? Que teñen que justificar os ingresos, e aí se lles dá, non son un especialista neso, evidentemente, que son adestrador, eso é máis para directores deportivos ou directores xerais dos clubs, non? Pero é difícil, é máis difícil, que pasa que os objetivos dos equipos bueno, teñen que ir sendo sobre todo objetivos a corto plazo, non? Porque, quero dicir, si é fácil que agora mesmo un equipo de clase media sea campeón de liga, é moi difícil, eu creo que é moi difícil. Por que? Pois porque as diferencias económicas son moi grandes entre os equipos top e os seguintes equipos, non? Quen pode acercarse? Pois igual estamos vendo, non? Nos últimos anos o Atlético de Madrid, que é un equipo moi poderoso, pero que está por debaixo do Real Madrid de Barcelona, pois pode acercarse. Que se acerque outro equipo é máis difícil. É moi difícil. Ahora, hai pois outros peldaños, non? Ahora é posible que sea máis fácil para un equipo pois clase media, que sea o sétimo ou octavo do seu país, ganar pois a Conference League ou ganar a Europa League, que non ganar a Liga ou a Copa do seu país. Máis fácil ganar ese torneo en Europa, seguramente, que ganar unha Copa ou unha Liga no noso país, non? Simplemente por esa diferencia. Pero bueno, pero creo que sempre hai depois pasa unha cousa, non? A primeira división, baixo o meu punto de vista, é unha opinión personal, é diferente ao resto das ligas. A primeira división, os equipos que teñen máis cartos fichan os mellores xogadores que son realmente diferenciais. Cando eso se quere trasladar a outras categorías, a segunda división, a primeira ref, sobre todo, eso pasa menos. Os xogadores, ainda que ti poidas elegir entre 400 futbolistas, ti non vamos a tanto, queres fichar o mellor dianteiro da categoría, e ti fichas o mellor dianteiro da categoría porque tens máis cartos que ningún, repito, en primeira ref, en segunda ref, en segunda división incluso, vai haber outros 3 ou 4 dianteiros que non teñan tanta diferencia con ese. Aquela outro equipo que non teña tanta capacidade económica pode ter un equipo tan competitivo como teu porque non hai esa diferencia nos futbolistas. Mentre que en primeira división estamos acostumbrados a que os equipos máis poderosos teñan os mellores xogadores con moitísima diferencia. Trasladar ese modelo de primeira división ao resto de categorías non ten unha lectura exacta, efectivamente, non? Aí atrás, bueno, aí atrás xa vai, non? Pero é unha maneira de falar. O Guardiola, despois de ganar a Champions, cando ganara con Manchester City, fixo unhas declaracións dicindo que para él tiña máis mérito pues, ganar a Liga Inglesa que ganar a Champions. Eu non sei se eso foi unha vontade del ou, bueno, a Champions e a Champions, non? Pero de alguma maneira intentou poñer en valor o que era, digamos que un traballo continuo domingo a domingo, bueno, ali incluso máis, porque a veces xogaban polo medio da semana e todo isto que non, ainda que a Champions só a gana un, el de alguma maneira incidía no mérito de ganar as ligas. Ti que opinas do asunto este, non? De ganar torneos puntuais ou unha boa clasificación na Liga, desde o punto de vista do mérito, non? Sí, a Liga é o campeonato que chaman da regularidade, é dicir, a Liga ti a ganas durante 38 ou 42 ou 34 partidos, dependendo dos equipos que haxa, non?
podes fallar algún día, pero tes que ter unha regularidade no teu traballo, tes que xestionar momentos distintos, vas a ir a competir cando tes baixas e cando nas tes, cando tes unha boa semana e cando non, cando o campo do rival está en millores ou peores condicións. Mentras que a Champions, sendo tamén unha categoría moi complicado ganada, moi complicado, pero depende máis de momentos puntuais. Esos momentos puntuais que aquí, facendo un pouco de broma, sempre falamos do Madrid, non? Que esos momentos puntuais sempre favorecen ao Madrid, non? Pero, bueno, por algo será, pero realmente son esos momentos puntuais, non hai, para mí, non hai ninguna duda de que equipos de un grandísimo nivel pois non eran capaces de chegar a final da Champions. Equipos que ganaban a Champions, o Real Madrid ganou a Champions no ano 2000, sendo cuarto na Liga Española, o quinto, o sea, non se había clasificado para a Champions. Quero dicir, hostia, daquela que pasa? Non, é máis fácil ganar a Champions. É moi difícil porque a gana un entre toda Europa, pero é máis de momentos puntuais, mentras que a Liga é, digamos, como un traballo continuo, un machacar cada día. Creo que hai esa diferencia, non? Por eso é moi valor, se lle dá moito valor a ganar o título da regularidade porque necesitas ser constante. Na Champions tamén tens que ter un bo equipo, se non na ganas, pero todas as eliminatorias de todos os campeonatos por eliminatoria son diferentes. A un partido podes ganarlle a un ainda que non seas mellor que a nivel global. De feito, creo que só hai 9 equipos que ganaron a Liga Española, non? Me parece. Esos 9, non? Entre os Odemor. E que ganaron a Copa Rei hai máis. Non sei cantos, pero hai bastantes máis de 20, creo. Quero dicir, hostia, vai ser máis fácil ganar a Copa Rei, moi difícil ganala, pero a campeonatos de eliminatoria directa é máis fácil, bueno, pois que haxa máis sorpresas, non? Claro. A ver, os especialistas que hai na grada. No, volvendo ao tema de adestrador, quero preguntarlle como leva a incertidumbre de saber se vas a entrenar, se non vas a dar, como levas? No verano ben. Si, no verano, si me digo ahora, ves que está todo en ebullición. Isto como todo, cando estás adestrando, os días pasan tan rápido e tes tanto, bueno, eu digo que, sobre todo no antes de estar no fútbol profesional, co meu traballo, digamos, o meu traballo na empresa, o meu traballo como adestrador, realmente as horas do día non chegaban a nada, non? E cando parabas de adestrar, parei de adestrar, cando deixei o Betanto, estuve 2 anos e medio sin adestrar, no 2011, bueno, pois faltaba chavo a partir das 8 da tarde, hasta as 8 da tarde estabas ocupado. Agora é a primeira vez que, digamos, que estou sin adestrar e non estando 100% na empresa, ainda que pois alguna vez vou botarles unha man, non estou 100%, daquela pois hai, bueno, pois máis tempo empezas a pensar. No principio, como decía, vindo de tanto tempo entrenando, e sobre todo cando estás adestrando que pensas que estás que o tempo non chega, que estás, cando paras, dices, bueno, perfecto, descanso, no verano, no mes de julio, agosto, a verdad que moi ben, cando empezan as competicións, o ser adestrador, que din que é moi ingrato, é verdad, non? É moi ingrato porque levas máis hostias que alegrías, pero ten algo que engancha, ten esa adrenalina que che pide, cando vas ver un partido, ahora vou ver partidos, non é o mismo ver un partido, bueno, pues polo placer de ver o partido, de coñeceros, que intentar ver un partido para saber que cando ti veñas a xogar a ese campo dentro de 3 semanas tens que facer isto ou outro, que cando alguén te chama e empeza a falar dun equipo, empezas na túa cabeza empezar a distribuir funcións, roles dos xogadores, bueno, eso evidentemente ten algo que engancha, que é o que digo que eso é algo que o fútbol ten algo que engancha, que é o que eu digo que me aportou Luís, no principio, que foi descubrir o mundo do fútbol, descubrir que me gustaba o fútbol, creo que esa adrenalina que ahora descubro como adestrador sí que che fai, bueno, estar un pouco, sobre todo a expectativa, non? Sabendo que o entrenador ten que estar entrenando, porque se non entrena, canto máis tempo pasa, menos opcións tende a adestrar, non? Pero bueno, tamén creo que a miña situación personal e todo, pois creo que teña tranquilidade, digamos, para
tratar de escoller o mellor para min, para a miña familia, basicamente. Eu queria te preguntar agora, que sabes, non vas contestando que agora, o mezclar a empresa e o fútbol. E como se levaba cando tiñas que facer de chofer e tiñas que conducir o equipo logo no terreno? Porque iso xa vinha perdendo. A veces foi simultáneo. Si, por eso te digo, que me coincideu mo forte, que perdendo mo forte, dirixes o equipo abaixo e despois tens que traer de volta. A mala cara de perder. Sí, bueno, digamos que un non escolle, digamos, a vida vai poñendo pois retos ou retos profesionais. Eu estou moi tremendamente orgulloso da miña familia, do traballo que desempeñei durante tanto tempo, que a veces sigo desempeñando. E se chegaron a confluir, non? Evidentemente, non? Chegou a confluir que o autobús do Betanzos era da miña empresa e que eu era adestrador. Cando podía evitalo, evitaba, pero había veces que pola carga de traballo non podía evitar pois ter que traballar, e daquela, claro, pois levaba eu o bus, non? O sea, que facías os dos traballos. Creo, claro, facía os dos traballos, a ver, creo que o peor era para o equipo rival. Como? Que o peor era para o equipo rival, porque cando ganabas, cando nos perdíamos non pasaba nada, pero cando ganábamos o rival dicía, coño, estes gánamos co conductor de entrenador, Era un pouco humillante, claro, non? pero bueno, son as circunstancias, non? É dicir, hai, Bueno, tamén como se chamaba? Heriberto Herrera ou Elenio Herrera, Elenio Herrera. Decía que ganaba baixando do autobús. Sin baixar do autobús. Ganaba sin baixar do autobús. Sí, pero eso decía, pero baixaban todos do autobús. Pero bueno, quero decir que dentro deso que no mundo do fútbol profesional pois é extraño, é raro, bueno, creo que cada un temos que abrirnos camiño dunha maneira diferente. A miña maneira foi pois intentar bueno, pois conciliar, non, os meus dous traballos, que para mí sempre foron dous traballos, ainda que antes fora fútbol amateur ou semiprofesional, tratar de concilialos, bueno, tuve a suerte que puiden facer sempre, non, a veces con máis dificultades. Repito que estou tremendamente orgulloso do meu camiño, non? Pero sí que a veces pues era, con algún adestrador, incluso cando eu era xogador, tuvino que facer algunha vez, sendo xogador e o adestrador, claro, non quería, tío, es que se te pasa algo, despois quedamos allí. Tiña razón, claro. Pero se lesiona un busero, a ver que facemos. E de feito, bueno, pois xa digo que, sobre todo nos equipos, que claro, todos nos coñecemos, algún decía, pero coño, por que non viñas no autobús? A mellor deixaba o equipo diante do campo e tiña que ir a aparcar un pouco máis alá. Decía, non, son un entrenador, xa non sabía se dicir un entrenador ou un conductor. Bueno, ten o seu aquel, as cousas, conductor dun equipo, se pode entender de varias maneiras. No, teño que decir que non como conductor, pero cando bueno, me tocou durante moitos anos levar a xestión da empresa no día a día e tal, hai moitas cousas que confluyen da xestión, evidentemente, dun equipo de fútbol. Bueno, ao final é a xestión dun grupo de personas que sean futbolistas, que sean conductores, que sean, creo que se retroalimentaron mutuamente. Hai anos eu fora a unha conferencia dun antigo profesor de INEF de Madrid, que parece ser, eu agora non lembro o nome, pero foi o primeiro que introduciu a figura do preparador físico nun equipo no Rayo Vallecano. El contrataron un entrenador e comentaba unha anécdota que decía que levou aos xogadores todos á casa de campo e ali entrenaban atletas, non? Entón estaban ali, bon, progresións, non sei que, carreiras, todo isto, e dixolles aos xogadores, vos que opinades desto? Estos están locos. Pois, a partir de mañán ides estar vos igual. Claro que, e depois comentaba de que o Rayo, sendo un equipo modesto, humilde, con un campo pequeno e todo eso, naquela temporada costaba moito ganarlle ao Rayo Vallecano. Pero, polas condicións, digamos, levaban un plus de condición física. Depois empezaron a introducilo moitos máis. E pasados anos, entrou tamén outra figura no fútbol profesional, que é a do psicólogo deportivo. Mira, que ven o rollo deste tío, non? Bueno, ven a que, ti agora, por exemplo, os futbolistas, os deportistas en xeral, pero os futbolistas, na retirada, cando deixaban,
pois algúns costaballes enganchar coa vida común e normal, non? Que vivían, digamos, que nunha especie de nube aparte, non? Ti, por exemplo, perdes, agora sales do deportivo, quedas así un pouco, bueno, nun impás, eso afectache psicolóxicamente, lle pode afectar a un entrenador dunha maneira parecida que a un futbolista, non o sei. A ver, a mí psicolóxicamente creo que no. Non. Creo que non me afecta. Pero non me afecta por qué? Porque eu que nunca me fundo a miña vida normal, por Claro. de alguma maneira, non? Non é o mismo que cando un desde que ten 15, 16 anos está acostumbrado a vivir nesa burbuja que é un pouco o fútbol profesional, non? É certo, decía, o fútbol profesional, nos viaxamos por toda España o ano pasado, non me preocupei nunca de mirar a porta de embarque do avión. E por qué? Porque íbamos todos xuntos, todos vámonos, quer dicir, vives nunha burbuja, non? Por decirlo de alguma maneira, non? Cando, e sobre todo, ese recoñecemento pola rúa que ten o futbolista, no momento no que se retira, é algo extraño. O futbolista leva durante 15 anos, 18 anos, pois sabendo que entra a un restaurante, e a mellor a xente, mira, aquí, bueno, pois cando non empeza a non pasar, el cando se dá conta de que a vida pasa. Bueno, creo que a mellor aí sí que necesita, sobre todo, reconducir o día a día. Outro día estuve con un futbolista, un exfutbolista profesional, e me decía que, claro, ele é adestrador, cando está adestrando, ben, pero cando non está adestrando, non sabe que facer ca súa vida. E daquela decía que se apuntou a clases de tenis. E se apuntou a clases de tenis, pero para competir. Porque quero ter algo que me obligue a decir, mañán volvo a clase, pasado volvo a xogar, para volver para seguir notando esa adrenalina da competición mismo cando non está adestrando, que bueno, todos pasamos moito tempo sin adestrar, non? Pero bueno, a min por suerte non me afectou nada. Repito, eu creo que nunca desconectei a miña vida normal. Bueno, tamén eu entro no fútbol profesional nese certo recoñecemento, digamos, a nivel social, pois con 51 anos ou 50 anos, non? Naquela, bueno, creo que xa unha madurez na que se relativiza todo un pouco, non? Nin cando eso de que nin cando estás arriba eres tan bon, nin cando estás arriba eres tan malo, eso eu entro xa nese fútbol profesional sabendo eso, non? Sabendo que hoxe, bueno, pois estás aquí, estarás máis mañá, pois estarás noutro lado, e hai que ter sempre os pés na... Bueno, houve un betanceiro que dixo que para ele era o mellor entrenador do mundo, un tal Paco Bullo. Sí, bueno, creo que dixeno tal cual nunha roda de prensa que nos contaron, bueno, creo que foi unha brincadeira aí que fixo Paco nun programa. Bueno, nos creemos, non? Totalmente. Teño que dicir que eu teño unha anécdota con Paco Bullo. A ver, para todos os betanceiros da miña generación, máis ou menos, Paco Bullo, o nombre simplemente de Paco Bullo era, hostia, pues posiblemente o mellor futbolista que saliu de Betanzos en toda a historia. É dicir, un futbolista que xogou, non sei que, 12 ou 13 temporadas nun Real Madrid que ganaba ligas, que ganaba no Real Madrid, non no equipo do Real Madrid. E cando nós éramos rapaces, pois viña Paco Bullo, íbamos á playa a Gandarí, está Paco Bullo, está, era, bueno, pois un nombre que toi Paco Bullo, bueno, pois que nos xeraba un pouco de... Un día estaba na casa, sonou o meu teléfono, collo o teléfono e eres Óscar, eu sei, soy Paco Bullo. Paco Bullo. Era, bueno, chamábame porque ficharlle o fillo con Villalés, precisamente, non? Que depois o fichamos, non? Pero no momento soy Paco Bullo e dixo, hostia, o nombre xa así, que é certo que depois, Paco pa xente que convivo con el na Ribeira ou tal, pois, pero para nós, para os rapaces era, hostia, Paco Bullo, era un nombre, e cando outro lado do teléfono, non, soy Paco Bullo, te quedas un pouco, era para... A declaración esa que fixo, bueno, xerou certo revuelo, porque dice, hostia, en vez de decir, eu que sei, un Guardiola, un Mourinho, non sei que dice, precisamente creo que era para evitar decir Guardiola. Pero creo que era unha broma que non hai que quitala aí, non? Nese contexto de broma, non? Bueno, moi ben. Bueno, pois se iso, se queredes falar algo máis, decir algo máis...
Alguna pregunta así fastidiada que teñades? Fastidiada. Bueno, si eu quería facer unha. O fútbol é un deporte de chicos ou de chicas? Moi ben. Misto. O fútbol é un deporte. Vale. Que xogue quen queira. É certo que históricamente as rapazas pois non tiñan cabida nun fútbol digamos exclusivo de mulleres. Creo que agora hai unha cousa para min necesaria, para min moi boa, que as rapazas que queiran xogar ao fútbol teñen referencias profesionais de xogadoras de fútbol. Eso é para min importantísimo. Hasta hai pois posiblemente 15 anos as referencias das rapazas que xogaban ao fútbol eran xogadores de fútbol, non xogadoras, e agora son xogadoras. Solo eso para min fai que se abra un abanico para que calquer rapaza sin ningún tipo de digamos de dificultade poida decir como quere, o sea, que deporte quere practicar, neste caso o fútbol, como quen quere ter de espello para verse como xogadora de fútbol. Creo que iso é fundamental. Para min iso máis alá de si o fútbol profesional femenino é menos profesional ou é máis, non? Que evidentemente sempre pode ser máis, e hai que pelexar porque nadie que queira facer algo, digo nadie, sea home, sea muller, nadie que queira facer algo teña ningún tipo de impedimento para facelo. Para min iso é a igualdade máxima, é dicir, que todo o mundo que eu quero facer isto, neste caso a sociedade poñemos os medios para que o faga. Creo que iso é o máis importante, e sobre todo, eso eu dixen a unha rapaza do Depor femenino, cando ascenderon a primeira vez a primeira división, eu fora a ver esos partidos, eu estaba no Fabril, e fora a ver esos partidos, creo que ainda non estaba no Fabril, creo que estaba no segundo filial ou no juvenil, e dixen que o máis importante que conseguides é que as rapazas que veñen a vervos vos teñan como referencia. Eso é o máis importante. Na Coruña hai canteiros de fútbol femenino, Orzán ou Vitoria, moitas canteiras de rapazas que xogan. E que esas rapazas teñan, eu quero ser, xogadora que sea, non? En ese caso, eu dirixera a miña, non? Que era capitana, que ahora xa está retirada, era capitana daquele equipo, non? Creo que é algo que creo que co tempo verase a importancia que ten para esa rapaza, non? Unha rapaza que ahora ten en plano que ira ser Alessia Puteguias ou que ira ser Aitana Bomatío, solo eso, solo ver ayer o partido de España na tele, bueno, pois creo que é fundamental. Repito, máis alá de que dentro do fútbol profesional femenino hai equipos que non son suficientemente profesionais porque non teñen económicamente o soporte, claro, eso todo supoño que hai que ir recorrendo un camiño, creo que o deporte masculino, o deporte femenino se teñen que ir recorrendo o camiño que... En calquera caso, penso que tamén o fútbol en concreto, o fútbol femenino, tamén pola relevancia que ten, tamén contribúe desta maneira un pouco no que é o traballo da igualdade, non? Da igualdade de xénero tamén. Por eso digo que máis alá de que o fútbol, o sea, o deporte a nivel profesional sea máis ou menos igual, para min a igualdade de oportunidades. A igualdade de oportunidades é a igualdade de oportunidades para facer o deporte que un queira facer. É dicir, fan o mismo traballo un futbolista, o sea, un deportista masculino, femenino, practicando o mismo deporte? Seguramente sí. Pero para mí o máis importante non é que facendo o mesmo traballo, dependendo un pouco da dotación económica que teña cada deporte, para mí eso non é máis importante. O máis importante é que todos dentro desa igualdade queiran, poidan practicar o deporte que queiran. Para mí eso é igual que nunha sociedade o paso que se dá cando aquí pasou hai moitos anos, gracias a Dios, máis tarde do que debería pasar, pero de que todo o mundo teña dereito a unha educación gratuita, non sei que, bueno, pois vai por aí, máis alá de que non, que ten que cobrar o mismo que estudia para ser unha cousa que para ser outra, pois haberá pero todo o mundo ten que ter as mismas igualdade en oportunidades, non? Bueno, pois... Estamos tratando de un caso moi curioso, que é que non hai ningún equipo femenino actualmente. Houve equipo femenino. Hai moitos anos. Cando nós xogábamos de neno, había uns cuantos. Houve un equipo femenino do Betanzos hai 5 ou 6 anos, houve equipo A e B.
xogar o equipo A ascendeu, creo que a terceira categoría do fútbol ou cuarta categoría de fútbol. Que ocurre? Claro, que para que teña arraigo, hai uns anos, pois, creo que a Federación fixo unha liga de alevíns de femenino, porque hasta infantiles o fútbol é mixto, o sea, pode xogar. Aquela fixo, querían facer unha liga solo de equipos alevíns de rapazas. Claro, non era fácil que os equipos xuntaran pois 16 nenas de entre, creo que son 10 e 11 anos para xogar. Non era fácil, daquela, bueno, pois facilitaron de alguma maneira económicamente, pois a través de subvencións para que se fixera, porque, bueno, porque hai hasta ahora mismo, de momento, hai menos rapazas que rapaces xogando o fútbol. Hai que poñer, digamos, en valor os equipos que o intentaron, o intentan, pois polo que sea, nese momento había, non sei, a mellor 40 mulleres xogando fútbol en 2 equipos senior, pero non hai categorías inferiores suficientemente estructuradas para que haxa para alimentar. Daquela, bueno, pois hai un grupo de xogadoras, fichas de outro lado, despois aquí non, bueno, pois perde forza polo que sea, aparece un equipo, pois que en Oleiros ou pois sea, bueno, pois hai rapazas que se van indo, decir, de momento, evidentemente está, creo que empezando, digamos, a estructurarse, non? Pero chegará a estructurarse, bueno, porque o deporte, o fútbol é moi atractivo a nivel de xogo, gusta, pois, cada vez máis xente, máis rapazas van a querer xogar, e iso que temos que pelexar, porque haxa unha estructura de base para que as rapazas poidan xogar, pois, entre elas, non? É dicir, creo que é o fundamental, non? Hai equipos mixtos que xogan algunhas chavalas, tanto en fútbol sala como en fútbol, pero non... Claro, pero eso era totalmente necesario, porque nove tantos, eu cando eu fui coordinador da base, nove tantos había, pois ao mellor nunha categoría había 2 rapazas. Naquela, claro, se non é mixto, non xogan. Era a posibilidade de poder xogar, non? Nesas edades, as rapazas que ahora están, bueno, as rapazas que están no Depor, que chegaron ao Depor agora, algunha conocía de xogar con, bueno, pois nas ligas nas ligas que había de fútbol, no fútbol mixto, pois nesas categorías, claro. Que ao final elas siguen xogando, chega un momento con 13, 14 anos que creo que xa non podían xogar, e daquela, pois aí é un momento, creo que hai que estructurar, pois que teñen esa evolución. Tamén é certo que no fútbol femenino moito máis corriente que as rapazas con 15 anos xa estén no fútbol senior, non? 15, 16 anos xa estén no fútbol senior, non? Bueno, pois a partir de aí sí que pero bueno, eu sobre todo para min eu creo que con esa igualdade de oportunidades ter esas referencias, que haxe un fútbol profesional femenino para suficientemente estructurado, dotado económicamente para que se siga desarrollando, non? Pero bueno, creo que fai moito ben pois eses títulos da selección española, a Liga pois creo que hai un equipo moi por encima do resto, eso pois a veces, bueno, pois non é tan bon, pero creo que pouco a pouco creo que se vai estructurando, non? Mira para mí, porque claro, se o Barça así va. Pero bueno, quero dicirte que falaba, creo que era Aitana, eso, non? De que a española, pois que bueno, como que xa se sabe o campeón antes de empezar. Claro, aquela que lle quitaba un pouco de pois unha de dúas, os demais teñen que ter unha dotación económica maior, ou Barça menor, non hai outra, non? Pero bueno, creo que bueno, eu sempre, bueno, pelexarei por esa igualdade de oportunidades no deporte, na educación, na vida, efectivamente. Bueno, pois eu, se vos parece, vámoslo deixando xa aquí, reiterar o agradecemento a que estiveras hoxe aquí. Isto, como dixemos sempre, non é pensado para o tema presencial, en que pode vir quen queira, pero sí que estamos contentos coas repercusións das conversas a nivel de visualizacións nas redes sociais, así que, por tanto, creo que neste caso vai haber moitas, marcadas un pouco tamén condicionadas pola popularidade de Óscar. E nada, tedes aquí a vosa casa para cando queirades, nada, quedamos moi agradecidos porque nos tiveras prestado este tempo, non, da túa vida para vir hasta aquí, a este lar de Unda. Así que moitas grazas e nada.
seguir dando patiños, non? O meu agradecemento a vos pola invitación, é un placer poder estar aquí falando pues, de unha maneira pues, distendida de moitas cousas do fútbol, da vida e de Betanzos. Un agradecemento meu por pensar en min para estar aquí este anaco con vos. Bueno, era inevitable, que se non contáramos contigo. Tarde ou cedo tiña que caer, que o dixemos antes. Bueno, moitas gracias.